Bueno, bons días a todos. Moitas gracias por vir a esta actividade paralela da Sexta Mostra que comeza ahora aquí. É unha actividade paralela nova que se nos ocurriu facer este ano baixo o título, baixo o formato de coloquio e que leva por título Crónicas do Mar. Vale, Luis, de acordo. Falo máis baixo. Bueno, este ano a Mostra Mares da Fin do Mundo ten un motivo que atravesa toda a mostra e que realmente ese motivo eu creo que empezou porque en marzo deste ano, me parece que foi, en abril deste ano, Chisco presentou este libro. Pásame o libro para aquí, Chisco, se non se me queda aí e despois teño un problema. Sí, o ratón tamén que me vai facer falta, xa verás. Trae para aquí. Vale. Entón, en abril deste ano, Chisco presentou este libro, Ser Cetáceo, e, bueno, tuve a ocasión de ir a saludalo, a comprar o libro e despois leermo. E, claro, xa estábamos pergeñando o que íbamos a facer na mostra, basicamente, e xa tiñamos de ocasións anteriores en programación, tanto o programador, Jesús, como a min, tiñamos xa en anos anteriores habíamos visto algúns documentais que tiñan que ver, que poñían en crítica que pasaba, como era a relación dos povos costeiros cos mamíferos mariños, e xa tiñamos seleccionados, nunca nos habíamos atrevido a sacar adiante esos documentais porque nos parecían, de alguma maneira duros, e entonces dudábamos de, para poñer dúas pezas, vale a pena, non vale a pena. Entón, este ano, a raíz do libro e a raíz de que tamén no proceso de selección de películas as que veñen a competición nos encontramos con algunhas películas que tamén tocaban este tema da relación dos povos costeiros, dos mariñeiros, dos pescadores e en general dos povos costeiros cos mamíferos mariños, e que ademais incluso na sección Popa que abrimos mañá e que facemos unha colaboración ca Filmoteca Portuguesa, resulta que nos arquivos do século pasado, do ano 23, unha das películas portuguesas tamén está dedicada a unha factoría de baleas que tiñan eles en África, co cual realmente tiñamos atravesado toda esta mostra de este tipo de relación. Entón, xa foi cando decidín que había que facer unha sección que esta que estamos tocando ahora, nova, non habíamos feito nunca, os libros, o mar, o cinema, a literatura, e claro, estaba claro porque tiñamos Ser Cetáceo por un lado e tamén estaba Xosé Iglesias que tiña Nación Mar polo outro, co cual, por eso abrimos esta mostra desta maneira. Entón, temos aquí a dous tremendos homes vinculados ao mar, de alguna maneira. Entonces, o primeiro que vou facer vai ser presentalos un pouco por arriba, porque realmente creo que os conocedes todos, pero, bueno, con Francisco Fernández Navalo, que me une, que naceu 2 anos antes que a min en Ourense, e realmente todo o que pon no principio do libro lo suscribo. O sea, quero decir que cando conta como naceu, onde naceu, en fin, que xa o leeredes, leeremos algo despois, resulta que eu me estou vendo aí. Incluso cando casi te afogas no Miño. Que nos pasou os dous, chico? Sí, isto é increíble. O sea, tamén te sacou ella? Tamén me sacou ella, efectivamente, non sei quen. A miña nai estaba ali, pero sei que alguén foi unha muller que me sacou da auga. Pois sería a mesma, que nunca máis foi a mesma. Mira tú, o sea, increíble. Entón, era unha fada é licenciado en Filosofía e Ciencias da Educación, é poeta, é narrador, traballa en variados ámbitos da escrita, a novela, o relato, a poesía, a literatura infantil, juvenil, ensayo de literatura de naturaleza e viaxes, teatro, guións de cine e de televisión, nos que colaboramos, artigos e publicacións colectivas, xornais e revistas galegas, españolas, portuguesas e americanas. Ese é Chisco, amigo Chisco. Non vou a leer máis del, porque todos vades a coller o libro, co cual vos vades a enterar. A Xosé realmente non o conocín hasta fai pouco. Bueno, conocía a súa existencia e, basicamente, a primeira vez que o conocín foi nesta mesma mostra, na segunda mostra, que foi a última que fixemos en Lira, na Lonxa Bella de Lira, que tamén fixemos unha actividade novedosa ali, que non se volveu a repetir e habrá que pensalo en algún momento, que foi un peche, unha clausura con o mar e a poesía. Entón,
Foi unha velada poética na que tamén estaba Chisco e tamén estaba Xosé Iglesias. Eu nunca había escoitado recitar a Xosé Iglesias, máis que cando tocaba nunca digo como se chama, a corna. Cando tocaba a corna a bordo do barco, esos vídeos que te grababas tocando tal e recitando, non? E entón era o pouco que coñecía del. E o que xa teño claro é que algún día vou a ter que salir a pesca con el. Xa fun a gravar varias veces, moitas veces fun a gravar en barcos con pescadores, en fin, pero non fun nunca con Xosé Iglesias, co cual queda claro que vou a ter que ir con el. Non sei cuándo, pero vou a ir. Isto está claro. Entón, Xosé Iglesias, pouco máis vos podo decir eu dos que vos sabedes, pero evidentemente naceu en Cee, é un home da costa, é un home da Costa da Morte, mariñeiro toda a súa vida, me parece, pescador, basicamente, pero ademais é que Xosé Iglesias é poeta e é un artista, porque mirade o que está facendo. Fai pouco fixo sobre as baleas e sobre os mamíferos, do que vamos a falar agora, o que está facendo aí, o que acaba de facer das baleas da cetácea, creo que se chama así, non? Esta escultura que fixo para Cee, e, bueno, e o libro Nación Mar, que basicamente son esos barcos con forma de balea, o sea, é unha cuestión increíble. Nos gustaría haber tido, por eso trouxo esta especie de asteleiro de Ribeira, porque a idea é que todo isto íbamos, esta sesión de hoxe se iba a realizar alá, no asteleiro Ciprián. Non podemos porque sabedes como está a cosa, entón, pois, hubo que traelo para o interior. Abriron as portas, mira tú. Entón, nada, non me vou estender moito máis porque quero que falen eles, pero sí me gustaría leer un pouquiño, simplemente unha entradiña, e se me permite, se me das licencia para que o lea facendo cortes, como a mí me parece, espero que non che parezca mal. Entón, vou empezar lendo un pouquiño de Ser cetáceo para darlle paso a eles, e isto que escribe, é o que escribe Chisco. A primeira vez que pensei en serio na posibilidade de escribir un libro sobre os grandes seres mariños foi cando lín Viaxe por Galicia, parte do libro La Biblia en España de George Borrow, ou Jorgito el Inglés. E me paso ya directamente aquí, que estaba en este lado. O cabo de Fisterra ten perfil de balea, escribiu Blanca Andreu. Dende o seu lombo, Borrow non ve ningún dos milleiros de barcos que cada ano, cara ao sur e cara ao norte, surcan estas augas, pero escribe: deserto azul brillante no que tan só ocasionalmente aparecía a negra cabeza dun cachalote, lanzando delgados chorros de auga salgada. O sea, no ano 1800, que foi Jorgito el Inglés, 37, nese verano 1837, Jorgito el Inglés en Fisterra non ve barcos, pero sí ve cachalotes. Sí? E que pasou despois, Chisco? Con Jorgito ou con... No, que pasou despois? Por que non vemos cachalotes nos últimos 40 anos? Que é o que pasa? Bueno, pois supoño que despois empezou a caza industrial na Costa da Morte, foron alexando corredor de paso, non, xo sei, máis ou menos, navegando máis fora, máis millas fora que o que facían naquela, na que non eran cazados por ninguén. Creo que foi o que pasou. Bueno, tú estás de acordo comigo? Vale, entón, resulta que casi nos cargamos algo que Jorgito el Inglés veu ali e que era con naturalidade, con total naturalidade. E a partir de aí, pois, de que ti arrancas Ser cetáceo, contanos ti un pouco, porque a min me costaría decir, primeiro, non sei que xénero é este libro, pero que teño claro é que para min, basicamente, é bestial. O sea, entón, non sei como definilo, vale? Entón, casi prefiero non definilo e que nos expliques ti un pouco, pois, que é Ser cetáceo. E a imaxe posta? Sí, creo que sí, pero te la pongo ahora mismo. Sí, empezamos por aquí. A ver, déxame ver, la tengo aquí. Te la voy a poner. Esta é a imaxe que me pide Chisco que vos pede. Déxame. Bueno, este é o libro Ser cetáceo. Quería explicar brevemente no nacemento do libro. Este é a cuberta desplégase de todo e vese completa, non? Esta cuberta corresponde a esta parte deste rorcual común, o vedes, que varou na praia de Balarés en Ponteceso en 2019. Cando cheguei ali e vin esta imaxe, eu pensei que isto era un barco con 3 mastros, con popa, con proa,
con bordo de babor e con bordo de estribor, que aquí vese perfectamente, e que se podía ser, gustaríame que esta fose a imaxe do libro, porque era barco baleeiro sobre pel de balea, pintado por sangue de balea, en corpo de balea, non? E logo, ademais, pois todos os matices que ten a pel do cetáceo por detrás. Bueno, esta é a portada do libro, esa balea foi enterrada e desenterrada o ano pasado, está en bo estado, están discutindo se a musealizan ou non a musealizan. Bueno, o libro realmente empeza con unha proclamación ao modo de Ismael en Moby Dick, afirmando a radical postura do escritor de escribir desde o eu, desde si mesmo. Nacín con máis de 5 kilos de peso. Dado o tamaño da criatura que viña, o doutor Echegollen, coa conformidade dos meus pais, acordou cesárea. Cando me viron rosado e grosso como a un anxo, sen padecemento fetal, as enfermeiras dixeron: isto non é un neno, é un cachalote. Dende neno escoitei contar esta historia coñecida entre os veciños da Rúa de San Domingos, que aí estaría Marcos, onde vivíamos e que se referían a min co alcume do cachalotiño da Pepita. Quero querer que isto non me afectou. A memoria que conservo dese primeiro instante, dese primeiro nome, recibino da miña nai. Tardei, eso sí, en me decatar de que se eu era o cachalotiño da Pepita, a Pepita era a cachalota nai. María ser miúda, delicada e algo feble, en parte por culpa miña, pero tan garimosa como pode ser unha nai cetácea. Sí, eu creo que está claro que ese comenzo do libro marca claramente todo o resto e primeira persoa é el quen fala e quen nos narra. Sí, porque preguntabas que era, bueno, pois é un ensaio narrativo contado por unha voz en primeira persoa, que non é normal no ensaio, que vai contando a relación de Galicia co mundo, a historia de Galicia e o mundo. Un país pode contarse desde moitas perspectivas. Nunca se contara Galicia desde o punto de vista do cetáceo. É o que intentei aquí, contar a historia de Galicia e a relación de Galicia con todos os povos marítimos do mundo a través dos cetáceos. Lembrando a Morlin cando decía que Galicia non é o fin da terra, Galicia é o centro do mar. E dende aí esa é a vocación deste libro. Entón, este libro é un artefacto que, sendo ensaio, tamén incluye narración, incluye poesía, incluye entrevista, diario de viaxes, autobiografía, incluye todo eso. Eu volvo a decir que para min, alguén che dixo que era salvaxe, para min é bestial, quero dicir, nunca había lido nada con esa capacidade de relación, pero bueno, seguiremos falando del. Xosé, Chisco dice que aí viu un barco. Claro, entón, ti onde viches as baleas nos barcos? Bueno, como dixetes antes, eu son de Cee. En Cee tiñamos uns estaleiros que eran os estaleiros Icarrain, donde se construían os barcos máis grandes que se construíron na Costa da Morte, que eran mercantes. Chegamos a construir mercantes de hasta 3.500 toneladas. Pero, aparte de construir mercantes, había uns varadeiros donde varaban barcos de madeira, que eran os que me gustaban a min, de Muxía, eses barcos grandes que construían na Telleira, en Lase, pero tamén varaban os barcos arrastreiros do día de Ribeira, que eran barcos de madeira que se construían precisamente moitos deles aquí no Freixo, que eran uns barcos con un pé descomunal. Entonces eu, cando salimos para o mar desde o barco de meu tío, que estaba en Cee, eu vía os barcos dende esa perspectiva, desde a perspectiva do mar con esas formas. Sumado a que, ben sabedes todos, que a baleira máis grande que hubo en Galiza foi a de Caneliñas. Ali se cazaron baleas ata o ano 85, prácticamente desde os anos 50, polo que foi moitos anos os baleiros exercendo esa profesión. Eu me acordo en ese barco de salir
o mar e ver ali ao chegar a Punta Galera todo o mar completamente cheo de unha grasa verde, porque antes os desperdicios os tiraban todo o mar. Entonces, daquela eu era un rapaz, e daquela eu xa empecé a construir barcos, pero ahora que son un pouco máis maior, se me pasou pola cabeza pois unir esa forma dos barcos con esa forma das baleas. É moi sinxelo. Eu sou modelista naval de toda a vida e para min dar o paso de construir un barco a construir unha balea non tuvo apenas ningún esforzo. Ben é certo que eu falei cun carpinteiro de Ribeira maravilloso que é en San Cibrao, e eu lle dixen se me podía construir unha balea en pequeno como estas que construo eu. E o tío quedou así pensando, extrañado, claro. Non é tan sinxelo se non estes interiorizadas, non? Pero bueno, a idea basicamente surdiu aí, non? Deses barcos que tanto pintei cando era pequeno, cando estaba no instituto, cando estaba no bachillerato, ainda conservo libretas cando me aburría pintando barcos en distintas formas. É prácticamente un submarino, un cachalote, é prácticamente a mesma forma, non? É unha balea xibarte navegando no mar, é un arrastrero destes que che falo. Ora os barcos xa se construyen de outra maneira, para min errónea, aínda que vemos que esos mega cruceiros que navegan, que a mí non me parecen barcos, me parecen hoteles feísimos, pero por exemplo outro día había un temporal, estes días había un temporal, fai 2 noites tremendo, eu desde a miña casa flipaba, había un que viña navegando dende Inglaterra, iba para Canarias, iba navegando a 12 nudos. Ainda que teñen esa forma que non recorda nada as formas clásicas, parece ser que son seguros. A mí non me gustan absolutamente nada. A mí o que me gustan son as formas dos barcos clásicos, dos pesqueiros que precisamente construían aí. De aí naciu o libro, desa mistura dese neno en C, que vía como subían e baixaban eses barcos, e ese primer intento no barco do meu tío de intentar ver os mamíferos mariños, porque a primeira vez que fun ao mar, eu dixen a él, mira, eu non quero ir a aprender a debajar unha maragota, un pinto, quero ir a ver golfiños, que era o que había, non? Entón sempre estaba mirando o horizonte e sigo mirando o horizonte. Chisco, hai algo que contas no libro que eu realmente me sorprendeu porque, a ver, eu tiña unha idea de que todos os seres vivos viñamos da auga, viñamos do mar, non? Isto máis ou menos o sabía, non? E que viñamos á terra e tal e cual, pero o que non sabía é o seguinte proceso, quero dicir que algúns desos animais que viñamos á terra quixeron volver ao mar. Como é isto? Si, na evolución das especies hai un peixe, istiotega ou algo así se chama, pénsase, que un día, pois, perseguindo un mosquito seguramente, saltou e que caeu en terra e gustoulle e quedou ali. Entón, de aí é unha evolución que é a nosa, non? Todos os seres que habitan na terra ou no mar como aves mariñas, pero bueno, toda a cadea evolutiva posterior a partir dos peixes, dun tipo de peixes, deu todo o mundo que coñecemos, deu os reptís, deu as aves, deu todo, non? Os mamíferos, tal. Pasados os séculos, en algún momento da evolución, unhos mamíferos terrestres que vivían na zona próxima á auga, decidiron que a terra non era para eles e querían volver ao mar. E volveron. Non se sabe ben se era un tipo de hipopótamo ou un tipo de antílope. Aí hai unha discusión entre os científicos segundo os restos fósiles, que son moi escasos, que se van atopando que se presume que poderían ser. Entón, volveron á terra. Hai lugares fantásticos onde se pode ver a evolución. En Wadi al-Gitán, ao sur de Exipto, no libro hai unha imaxe de un fósil dun basilosaurio que é un antecedente dos cetáceos que coñecemos hoxe, de hai 80 millóns de anos, hai 1400 localizados ali, amosan 20 a UNESCO, porque é patrimonio da humanidade. Eso era antes o mar de Tetis, cando as placas se moven, péchase por Gibraltar, quedou un gran lago que se vai secando, hasta que Gibraltar volve a abrir, e aí morren moitos animales mariños que daquela ainda non eran os cetáceos que coñecemos. Hai 80 millóns de anos son os basilosaurios. Os cetáceos que temos hoxe con nós, os odontocetos que teñen dentes, os cachalotes, os golfiños, as orcas, teñen unha evolución a partir de hai máis ou menos 30 millóns de anos, e os misticetos, as baleas con barbas, de hai 20 millóns de anos. Pero sí, houve un momento
en que un grupo de animais decidiu volver á auga e ser acuático hasta conseguir a forma que decía Xosé de poder, como un submarino, navegar con unhas formas que lle permitisen ser eficaz. Non? É tremendamente poético, non sei se metafórico, pero isto de que un ser que estaba na terra, que había como todos, vimos da auga, vimos do mar, pero que decidise volver ao mar. Non che parece curioso isto poético, Xosé? Que pensas tú acerca desto? Bueno, a mí me parece increíble todo o mundo das baleas, non? A medida que van intentando construir diferentes mamíferos, é increíble non solamente o feito de que chegaran ao mar e empezasen a navegar en el, senón, non sei cantas especies hai, Chisco, 60 ou... E que, bueno, me poden corrixir eles, pero de misticetos creo que son 12, non? E de odontocetos creo que son 70 e algo. Sí, e que foran capaces de tanta variedade, non? Eu, por exemplo, fai 2 anos souben de un que o teño aquí, o dibuixei aquí neste libro de Luces da Costa da Morte, que é o cachalote enano. Eu non sabía de que había un cachalote que se chamaba cachalote enano, que se chama tamén cogia, non? Non lle chaman tamén. Non sabía ni siquiera que había, que estaba navegando polas nosas costas, pero hubo varamentos xa, por exemplo, na Praia de Laxe, entre o ano pasado e o ano anterior hubo 2 ou 3 varamentos. É increíble que este cachalote, que chamanlle pigmeo porque é pequeno, é como un arroás, entonces tendrá depredadores, supoño. Cando escapa, bota un chorro de tinta. Que, vos ahora diréis, un mamífero botando un chorro de tinta. Entonces, a variedade, non? Entonces, sí, claro, como non vai a parecer poético que solamente uns animales que vivían na terra se metan no mar e sean capaces de facer esa diversificación, non? O teu libro, Chisco, vai máis ou menos montado sobre capítulos en donde tocas aspectos que teñen que ver sobre... arrancas, basicamente, ca mitoloxía, por decirlo de alguma maneira, aquelo que está nos nosos montes, nas nosas pedras, que sabemos que xa desde fai moito tempo os homes das costas coñecían estos seres que para eles, de alguma maneira, era como a división entre a luz e o día, a vida e a morte, porque os vían, pero non os vían. Como está todo isto? Como nos influiu? Ou de que maneira nas nosas costas en Galicia e nos monumentos, nas pedras, está todo isto sellado ou marcado? Bueno, os cetáceos forman parte da mitoloxía de moitos povos, da mitoloxía da orixe de moitas culturas. Por exemplo, a cultura babilónica, a raíña Tiamat, a nai de todo, chama polos leviatáns para loitar contra os seus fillos que se volven contra ela perde, e eso está considerado como o final da cultura matriarcal e o inicio da patriarcal. De eso fala Vicente Risco, por exemplo, aquí, non? De Tiamat e esa rebelión. Quero dicir que están moito máis alá da memoria e da escrita, porque eso está escrito en escritura cuneiforme nunhas pezas de barro en Babilonia, non? Entón, dende sempre, o cetáceo estuvo vinculado a toda a creación do mito, non? Porque, efectivamente, é un animal psicopompo, un animal misterioso que aparecía, desaparecía, que vivía entre a luz e a sombra. Logo seguiron así hasta que, formando parte dese imaginario colectivo. En Galicia temos varias mostras, xunto con Portugal ou con Francia, de hasta que extremo os seres, os cetáceos, forman parte do imaginario do alén, digamos, non? Non só onde vimos unha película da Illa de San Brandán, non? É unha lenda que Galicia comparte con Canarias, con Bretaña, con Irlanda, non? A illa que se move e que é unha balea onde misa San Brandán encima, non? Cando sinto calor porque están asando cordeiro para comulgar, entonces a balea mergullese, non? Esos mitos compartímolos, pero no interior dos dólmenes da Costa da Morte, no interior dos dólmenes de Mogbián, e no interior de varios dólmenes de Portugal,
hai unhas formas que hasta ahora decían que era la cosa de zinc, ¿no? Porque ninguén sabía moi ben o que eran. Decían que era unha machada ou un arado mal pintado, ou mal dibuixado, pero dibuixaban ben outras cosas, un cervo ou unha machada, entón non podía ser exactamente eso. E agora a teoría é que as ondas que se ven debaixo non son serpentiformes, sino que son ondas de mar, e que as formas que se ven con esa forma un pouco poliédrica, de polígono grande, con ancho arriba, estreito abaixo, con unha especie de cola, que son cachalotes, non? Bueno, están, si é verdade esa teoría dos franceses, galegos e portugueses de agora, estaríamos asistindo a algo maravilloso, é que na cámara funeraria dos dólmenes da Idade de Pedra gravábanse cetáceos para que acompañasen o difunto no tránsito cara ao máis alá, como seres psicopompos que eran. Por avanzar un poquinho máis, chamademe Ismael, cando conociches ou como leiches por primeira vez ou cando entraches en contacto con Moby Dick, con todo o universo de Melville, como foi eso contigo? Bueno, máis ben volvín a releer Moby Dick por outro libro que leín antes do que fala Chisco no seu libro, que é o de Philip O'Abre, Leviatán o la ballena, que a mí me parece un libro auténticamente espectacular. Entonces, aí un dos protagonistas do libro é Ismael, non? Por eso volvín a releelo. E bueno, é a aprender, non? Porque o que ten Moby Dick é que a xente que non sepa da caza da balea, como se cazaban antiguamente, pois sumérsese completamente en ese mundo. Pero bueno, xa che digo, foi a través de outro libro que o Leviatán o la ballena que é espectacular, porque non sei se o coñecedes, pero fala de moitas anécdotas de baleas, de xente que andaba detrás das baleas polo mundo. É un libro global. E bueno, foi máis ben o de chegar a Ismael por leer a Philip O'Abre. E desde o punto de vista mariñeiro, pescador, contanos un pouco como pensas ti que foi o primeiro contacto dos homes que pescaron ou cazaron baleas? O sea, a teoría esta toda dos vascos, de que empezaron eles tal, con as migracións e tal, ti crees que xa povos máis primitivos deron en cazar baleas ou naceu ou floreceu ese tipo de cazamento en varios sitios ao mesmo tempo? Como pensas tú que pudo ser? Bueno, eso sabe mellor Chisco, que para eso estudiou o tema, non? Pero bueno, por exemplo, a nós cando falamos de caneliñas, matar baleas, que criminales, non? Pero o tema de matar baleas a nivel mundial foi algo que se fixo toda a vida, porque detrás dunha balea había moitísima carne. Sobre todo nos povos costeiros, atoparse con un animal que tiña semejante cantidad de alimento, pois eu creo que desde non se sabe cando foron vítimas da nosa especie para poderse soster, non? Si é certo que, como dicías ti, bueno, pola documentación que hai nos libros, a nivel da Península Ibérica, quenes foron os máximos foron os vascos, non? Que incluso chegaron a Canadá, chegaron a Islandia. Nos non practicamos ese tipo de caza a nivel internacional, non? O noso foi a nivel de Galicia. Os nosos baleiros, cando pescaban, prácticamente tamén pescaban sobre a plataforma continental galega. Pero si é certo, xa che digo, esa resposta che pode dar mellor Chisco, porque fala dela no seu libro, que a nivel internacional eu creo que dende sempre, desde que existiu a raza humana e desde que existiron os cetáceos, que sempre se cazaron. Sí, vou con Chisco, entón. Que o narras aí? Deixaríasme recitar un poema de Xosé. Faltaría. Que no libro hai unha parte final que va marcada en negro, que recolle un capítulo que non forma parte da evolución cronolóxica do resto do libro, e é que
desde que Luisa Castro sacou un libro, Baleas e Baleas, en Galicia produciuse unha revolución cara á creación dunha estética cetácea, desde a poética, e incluso identificando cetáceos, animais en posible vía de extinción, con lingua galega en vía de extinción, e aí hai unha conexión moi profunda entre os poetas e os cetáceos. Pero, en calquera caso, son moitos os escritores e escritoras, empezando por Luisa Castro, que escribiron sobre cetáceos desde entón. E no libro chamademe Atlántico Norte, chamademe Ismael, Xosé ten un poema que eu meto aquí, porque forma parte dese enorme batallón de poetas de cetáceos que ten como referencia a nai e a balea. Se me permitides, vou ler o poema de Xosé. Miña nai ergue a vista até alcanzar o horizonte. Esa liña azul que anuncia todo o desenlace posible. Viste o traxe diario da rutina e así respira sen escafandro. Ás veces pon o traxe de inmersión, as botas de chumbo, os fráxiles tubos umbilicais e mergúllase. Miña nai camiña no abismo de dous mundos, berra no antigo idioma das baleas e a voz fráxil irrompe o Atlántico, inmóvil espera a chegada dos berros dos leviatáns. Miña nai cree en Deus. Sería capaz de vestir de negro toda a vida, de cortar todas as rosas para vestir cada leitos, mudar o seu sorriso por todas as vaguas do mundo. Eu non creo en ningún Deus. Si creo no idioma intelixible das baleas e vocalizo en mar aberto, segue a bombear sangue o meu corazón. E as baleas afúndense e entoan o canto, e a miña nai recibe no escafandro a miña mensaxe. Este poema é, Xosé, é maravilloso. Estou pensando en esa... Este poemario, Atlántico Norte chamado misma, é un poemario que saquei o ano pasado, que rematei de escribilo fai un ano así, pero realmente este poemario estuvo escribino na miña mente, no meu corazón, fai 20 anos cando eu estaba en Aguas de Rocal. Aparte de ser patrón de pesca de baixura, son capitán de pesca, e houve unha época da miña vida que existín de capitán de pesca, anduve en 4 anos en un sitio tremendo que hai no medio do océano, o noroeste de Irlanda, o sur de Islandia, que se chama Rockall, e aí facía mareas incluso de hasta 3 meses. Entonces, ahora vedes que todos os barcos modernos levan como unhas cúpulas redondas, ese é o Inmarsat, teñen WhatsApp a bordo. Daquela, fai 20 anos, chamábamos a casa a través da telefonía, ou a través dun teléfono que costaba o minuto $2,50. Entonces eu chamaba a miña nai unha vez a semana, e cando chegaba de volta da marea, claro, para uns pais ver a un fillo que está no mar e ver os partes meteorolóxicos, ver esas isóbaras tan xuntiñas, entonces toleaban, sabes? Entonces ese poema ven precisamente de eses intres de cando un pai ten un fillo pescando no medio do Atlántico, non? Sí, podo corroborar esa cuestión porque me tocou estar no Gran Sol a bordo dun arrastreiro. Creo que non estuvemos no Rockall, estuvemos en outra zona do box irlandés, pero bueno, por aí, por esa cuestión. E sí, é impresionante, aparte me pillou un temporal, co cual, pues, bárbaro. O sea, quero dicir, foi unha experiencia moi interesante. E non tiñamos WhatsApp. O sea, sí había certa comunicación, pero para mandar o diario de pesca e poquito máis. Sí, o sea, sí. Bueno, a lectura por parte de Chisco do poema de Xosé Iglesias, impresionante, desde logo. Vamos a avanzar un pouco máis no libro. Hai unha parte do libro que lle dedicas a un persoaxe tremendo de Galicia, a un pintor, Urbano Lugrís. Por qué tratas a Urbano Lugrís en este libro? Bueno, trato a Urbano Lugrís porque probablemente non hai un pintor no mundo que pintase tantas baleas como Urbano Lugrís. Pero, ademais, eu defendo a teoría de que nunha época da súa vida que corresponde máis ou menos ca Guerra Civil e os 2 primeiros anos da posguerra, Urbano Lugrís estuvo desaparecido, e eu creo que como Orwell, o autor de 1984 de Rebelión en la Granja, que escribiu un libro Dentro de la ballena,
no que el decía Orwell, en un mundo no que non é posible vivir neste mundo entre o stalinismo, o nazismo e o imperialismo capitalista. O mellor é estar dentro dunha balea, e entre unha balea estáse ben. Eu defendo unha teoría que obriga a cambiar, está cambiando o punto de vista da biografía de Lugrís, de que Lugrís non foi a guerra civil a lutar cos nacionais tal como aparece na súa biografía, senón que estivo escondido. Bueno, esa é a miña teoría que defendo no libro. Pero Urbano Lugrís pintou moitas baleas. E cando estaba escribindo o capítulo de Urbano Lugrís, empezamos, eu formo parte da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, empezamos os trámites para a exhumación da fosa de Francisco Miguel. Francisco Miguel é un pintor, un maravilloso pintor das vanguardas, que foi asesinado, tamén Uici, o seu amigo, en Coruña, no ano 1936. Francisco Miguel a finales de setembro, enterrado en Bertua, en Carballo. A exhumación ao final produciuse hai un mes e apareceron os 4 cadáveres que debían estar ali, 3 persoas de Bertua e outra persoa que sería Francisco Miguel. Está claro que está Francisco Miguel porque 3 están vestidos con zapato de traballar a terra e un con zapato de señorito de cidade, non? Eu cando escribí, entón, Francisco Miguel foi quen lle enseñou a pintar a Lugrís. En Lugrís pódese ver todo Francisco Miguel, a influencia de Francisco Miguel. E eu cando escribía o capítulo de Urbano Lugrís, daba a sensación de que estaba enchendo o libro de aire e de futuro. Non sabía que se iba a producir a exhumación. Sabía que estaba en trámite porque os netos de Francisco Miguel desde México pedían a exhumación. O que pasa que o arzobispado de Santiago non deixaba exhumar no cementerio de Bertua. Pero había algo en min, un alento que me decía que sí. Entón, realmente, o capítulo de Lugrís é a Lugrís porque pintaba baleas, pero tamén é un capítulo dedicado a Francisco Miguel porque foi pintor da luz. Pintor do mar tamén, pero pintor da luz. Bueno, era un capítulo que escribín durante o confinamento con moita dificultad para acceder aos arquivos e que teño moitas anécdotas moi curiosas. Bueno, non a vou a contar agora. Pero que escribín con moita paixón porque, ademais, bueno, descubrín que non hai ningún expediente militar de Urbano Lugrís na Guerra Civil, pero si hai expediente da Mili, que é moi divertido. Entón, bueno, eu creo que a historia, a biografía de Lugrís ten que cambiar. Xosé, desde que volviches do Gran Sol, bueno, ahora basicamente estás sempre pescando en Galicia. Que observas durante estes últimos anos respecto destos fabulosos animais? Temos máis? Cando os viches por primeira vez? Cual é a túa sensación agora no mar cando ves a estos monstruos mariños? Bueno, golfiños na ría de Cee, Corcobión, xa desde pequeno houve sempre, non? Eu tuve a suerte incluso na ría de Corcobión, cando había ardentía, que ahora xa non hai así de vez en cando, que se me cruzaran debaixo do barco, e aquelo, me acordo que fora un espectáculo tremendo, porque eu descoñecía ese mar de ardor, e de repente que eses torpedos pasaran por debaixo do barco me impresionara moito. Pero, bueno, o meu primeiro contacto xa en serio foi cando embarquei na Coruña nun pesqueiro vasco que nos dedicamos a pescar unha especie de tiburón que se pescaba a casi 1800 metros de profundidade. Entón, pescábase xusto no lugar onde pasan as baleas, que son os cantís. Esas profundidades son os cantís, non? Entón, me acordo de salir do porto da Coruña un día de calma total, e xa de chegarme a Sisargas, moi aberto das Sisargas, e non ver as baleas, pero si ver no horizonte os espiráculos, non, como respiraban. En ese barco fui onde tuve o meu primer contacto cas orcas, en San Vicente, en Portugal, que foi un encontro para min espectacular. De feito, teño fotos na casa, porque as orcas son animales moi inteligentes. Entón, ali en Gibraltar hai unha manada delas que vive ali. De aí é de onde veñen a Gladys esta, a que se dedica a rachar os timóns dos veleiros. Bueno, pois, claro, eu estaba alucinando porque eu as tiña ali ao lado, comendo peixe, claro, o patrón de pesca, eu iba de costa, e o patrón de pesca estaba alucinando, non? Porque levaban 3 días
igual un tiburón destes que pesa 50 kilos, le comían unha parte do lombo, xa non valía para nada. Entón, o patrón de pesca... E un día, ao acabar de virar o aparello, miramos no horizonte un puntiño, será un pesqueiro ou non será, e nos arrimamos un pouco máis, era un pesqueiro, nos arrimamos a él e lle quedaron a él. E nos marchamos para o norte. E despois saen as miñas navegacións oceánicas no medio do mar, no Gran Sol, en Rocal, sí que teño visto. O meu último encontro fui cunha balea enorme, un día de capa, estaba eu a capa aguantando o barco, apareceu unha proa, pero unha balea, para min que debía ser unha balea azul, porque era casi tan grande como o barco. Caldeiróns, me acordo no dispositivo de tráfico con moitísimos caldeiróns. E onde estou agora, na Mar da Coruña, teño, entre comillas, a desgraza de que si hai moitos golfiños, pero non sei se é porque a zona da Coruña, ahora co ruido que hai, é igual a contaminación, non o sei, os cetáceos o que suelen facer é chegar a Prior e tirar directamente para as Sisargas. Entonces é moi difícil que entren para dentro. De feito, na Coruña, creo que non se tuvo ningún avistamento de orcas, o que é dentro da ría de Ferrol, Ares, como se teñen na Costa da Morte, que mesmo chiscos vivos desde a playa de Carnota. En Fisterra entrou no porto unha balea libranca ainda fai pouco, no porto de Malpica tamén, pero que a miña zona de traballo, que é a zona Ártabra, quizás por ese ruido que hai nas cidades, non o sei, quizás tamén é porque a Coruña ten unha plataforma continental moi extensa. En Fisterra, a 3 millas ata topas con 500 metros de profundidade, e na Coruña, a 3 millas, solamente tes de profundidade aínda non 100 metros, entonces é posible que ao chegar a Prior, non. Entonces sí que teño encontros continuos, ademais, todo este verán, con golfiños que eu, cando navego pola noite, levo un foco e van comendo, se me cruzan así moitísimas veces. De cetáceos que non sean golfiños, de casualidade, gravei o ano pasado, susto, carón das illas de San Pedro, uns caldeiróns, que os caldeiróns, as baleas piloto non suelen achegarse tanto a terra, e me crucei este ano pode ser que con unha ale blanca, e o ano pasado tamén. O que sí, como datos curiosos, de ser unha zona que prácticamente non se ven cetáceos que non sean os máis pequenos, os golfiños, as toniñas, dentro do Porto de Oza veo a morrer, fai 2 anos, un cifio, e ademais entrou e varou nos varadoiros. Un cifio de Snowberry, chamanse así, cifio de Snowberry, que é un animal que é moi difícil de ver, que prácticamente está no medio do océano. Eu lle sei que unhas fotos é como un golfiño, como unha roás, pero bestia, non? Os cifios son como roases, pero bestia. E ten unha característica que ten como 2 colmillos, así, un a cada lado. Este ano fui, me parece, ou a finales do ano pasado, volviu a varar outro cifio ao carón da Casa dos Peixes. Eu trouxeron para o Porto de Oza, como anécdotas, pero varou vivo. Bueno, flipei, non? Porque tamén outro animal que normalmente están no medio do océano, que non se chegan a terra para nada, e veñen a varar a morrer a costa, non sei se pasa algo. Respecto... O último cifio que atoparon ao lado da Casa dos Peixes, cando lle fixeron a autopsia no Molle de Oza, deu como resultado 20 kilos de plástico entre o estómago e o intestino. Sí, é certo. Que fixo colapsar o animal completamente. Eu ano pasado falei con un biólogo que ten un libro espectacular, para min é un dos mellores libros que hai sobre cetáceos, que se chama Chimán, non sei se o coñeces. No. Na costa da... Bueno, cando iban a cazar no libro de Moby Dick, Herman Melville, a gran balea, o animal que querían cazar era esa balea blanca, non? O gran cachalote. Moby Dick, chamábase así, non? Moby Dick. Pero, nós na Costa da Morte sempre temos os nosos recursos estilísticos literarios. Nós, cando salían os baleiros a cazar, non decían, imos a por unha Moby Dick, íbamos a por un chimán. Entón, ese libro precisamente chamase Chimán. Non? O libro está escrito por este biólogo, era un biólogo que traballaba para o Estado, era o que documentaba, pois, por eso un libro impresionante, porque está moi cheo de fotografías impresionantes, era o que documentaba todo, o tamaño das baleas, o peso, que especie eran. Entón, estuvo traballando nas 4 factorías que hubo na Península Ibérica.
E o ano pasado me atopei con el en unha charla que demos en CE sobre as baleas, que viñeron a dar esa charla os últimos mariñeiros que traballaron en baleiros de toda a península, que están en CE, en la zona de Fisterra, e el me dixo que afortunadamente as baleas estaban recuperando, que xa que no ano 85, cando deixamos de cazar baleas, eu lle preguntei, cando deixamos de cazar baleas, deixamos o caladoiro completamente baleiro? Me di, no, xa daquela, aínda se seguiran cazando baleas, seguiría vendo baleas, e me dixo que desde o ano 85 ata o de agora que quizás se multiplicaran por 3. Vale. Por eso vemos que, por exemplo, este ano xa entrou na área de Corcubión unha xibarte, as orcas andan por aí, vemos noticias que nas illas Cíes pues, que hai baleas azuis, e bueno, os biólogos cando navegan un poquinho mar adentro ven rocuais comuns, e habrá especies como por exemplo a balea franca que lles costará moitísimo traballo volver a entrar no Atlántico Norte porque foron completamente esclimadas, pero me supoño que especies como o cachalote, que xa non se caza en ningún sitio, ou a balea azul, que non cazarse que irán para arriba, non para baixo. Bueno, estamos ao límite do tempo, empezamos un pouco tarde, co cual vamos a intentar facer un par de intervencións máis de cada un. Contigo vou a volver un pouco atrás porque hai un tema que despois se me colou aí que me gustaría que contases, porque, bueno, ti falas no libro de Cuadernos do Norte, unha película de Kira da realizadora finesa que tuvemos na mostra, creo que fai tres mostras que a puxemos, se non me falla a memoria. Unha película preciosa sobre o antropólogo finés que fora cos povos Chukchi, etc. Entón, o Estreito de Bering. Exactamente, como este ano, outro día puxemos esta película de Sabor a Balea do realizador francés sobre a festa do Grind, a costume do Grind nas Illas Feroe, pero nós tamén tiñamos ese Grind, non? O sea, quero dicir, que pasaba en Pontevedra nas festas da peregrina? Bueno, efectivamente, durante un tempo, nas festas da peregrina en Pontevedra, no mes de agosto, ocorreuselles facer unha matanza de cetáceos como as que se fan nas Illas Feroe ou como estas que vemos en YouTube e que tanto escándalo nos producen. Nos facíamos o mesmo cando no verán, cando había sardiña, os arroaces andaban pola ría, metíanse moito ría dentro, e hasta subían o río, cando a marea enchía polo día, entraban e logo baixaban ca marea. Entón, a alguén se lle ocurriu que para a festa da peregrina sería estupendo facer unha matanza de arroaces na desembocadura do río. Entón, diseñaron unhas redes moi fortes de esparto, xa non redes de pescar, porque as romperían con moita máis facilidade, unhas redes moi fortes que iban desde a superficie hasta o fondo, con chumbo abaixo, e logo por detrás os barcos resistindo delas, e cando os arroaces baixaban ca marea, de repente atopábanse con que non podían continuar mar afora, poñíanse nerviosos, entón empezaban a golpear o mar, a xente dos barcos, con remos, empezaban a soltarse bombas de palenque, bum, bum, ba, golpes, non? Cada vez había menos auga, os arroaces poñíanse nerviosos, e ao final os mariñeiros lanzábanse, bueno, a población en general lanzábase auga para asistir a un exercicio de morte e de sangue como os que vemos que fan outras culturas que hoxe nos escandalizan moito, non? Deixou de facerse porque un ano non apareceu ningún arroaz. Entón, estiveron esperando e non apareceron. Entón, a partir de aí perdeuse o costume por ese ano que non se fixo. Esa ruptura de non aparecer ese ano os arroaces e non subir, rematou ca festa. Eso conéctanos con que nós tamén facíamos ese tipo de festas que ahora poñemos en cuestión. Unha película esta do realizador francés é dramática, é tremenda. Escribíanse un poema longuísimo que se publicou no Diario de Pontevedra sobre a festa da peregrina ca caza dos arroaces. No libro hai un anaco porque era imposible metelo todo. Avanzando un pouco, evidentemente ti conoces perfectamente Caneliñas, claro.
como de neno conocías, o sea, viches caneliñas, pudeches algunha vez estar no proceso de descuartizamento dunha balea? Sí, bueno, a verdad que eu era pequeno, porque daquela teria 10 anos, pero sí que me levou o meu pai unha vez ali. Porque o meu pai era conductor de transportes Finisterre, non sei se che sona, esta empresa que conectaba por autobús toda a zona da Costa da Morte. Entonces, por eso na miña casa aínda quedan restos daqueles cetáceos, porque ten meu pai, sobre todo, dentes de cachalote, non? Porque lle decían a xente que traballaba na baleira e dicía, me podes parar aquí, anda que non fora na parada? E dixen, bueno, toma, quédate con isto. Incluso algunha vez nos deron a carne de balea, non? Pero sí, teño ido ali algunha vez. Me acordo que o olor era completamente insoportable porque, pese que era a caza moderna das baleas, as instalacións hoxe en día non pasarían nin a primeira proba de sanidade, me parece a min, porque eu me acordo que cortaban todo no chan, bueno, iba daquela maneira, e o peor de todo, unha das cousas que facían era que todo o que se cocía non quedaba ben cocido e non se convertía en aceite e iba para o mar. Entonces incluso tiñan uns raíles, unhas vías, e todos eses desperdicios iban para ali, para un pequeno porto que hai. Por eso eu me acordo, cando eu sobre todo Vaneliñas a vivín dende o mar, non? Dende o mar, porque me acordo eu que durante todos eses anos, unha, que os baleiros estaban en Corcubión. Eu teño unha foto moi curiosa do Día do Carme, unha foto super interesante porque se ve o barco de meu tío cheo de xente e detrás do barco de meu tío vese un baleeiro cheo de xente e un mercante destes de 3.500 toneladas que facíamos en Ceo ou 2.000 que, se estaba cerca da zona o Día do Carmen, viña ao propósito, atracaba no Peirao de Corcubión e embarcaba toda a xente que quisera. Entonces, daquela sí que se vivía o Carmen moi intensamente, non como ahora que prácticamente eu non me atrevo a levar a ninguén, porque ahora é un coñazo non levar a xente, porque si non, prácticamente tes que enrolar para que embarque, non? Con estas medidas que hai de seguridade agora mismo. E me acordo vivir o tema de Caneliñas dende o mar e durante todos eses anos, pois unha especie de espuma de color verde, eu me acordo que non era unha espuma blanca, era unha espuma de color verde, o que sí atraía moitísimo o peixe, porque nós andábamos o xeito, a Sardiña, andábamos a pescadillas vetas, e toda aquela entrada da ría de Corcubión era super rica en calquera especie, sobre todo en sardiña, porque seguramente virían a comer pois, esa grasa, eses desperdicios de balea, non? Fixen este guiño último con Xosé Iglesias porque despois na última mesa de coloquia teremos a Paula, que xa está por aquí, unha das realizadoras do vídeo interactivo, do vídeo que dispoñedes dele en un documental interactivo que está en internet e que se pode ver cualquiera, pero que non lo vai a comentar ela, que é Caneliñas a Costa das Baleas, precisamente. E quería terminar con outro guiño contigo, porque temos aquí a segunda mesa que vamos a ter, ten moito que ver con isto, que escribiu Chisco. Xeitos de morrer, de matar ou de dar vida. O meu amigo Nils Einarsson, director do Stefansson Arctic Institute con sede en Akureyri, no norte de Islandia, tentou recuperar para a vida a un narval que agonizaba moi preto do litoral, insuflándolle oxígeno coa súa boca a través do esperáculo. Para isto subiu sobre el, como farían os cazadores que taponaban os orificios de respiración das baleas. Non o conseguiu, o que si fixo foi remalcar o corpo a terra para dedicalo á investigación. Primeiro, unha cousa, insuflaríalle aire, máis que oxígeno. Quero dicir, o oxígeno está no aire, pero era aire o que lle insuflou, digo eu. E sí, Nils está aquí con nós e me gustaría que falases un pouco simplemente de por cuál é esta parte que lle dedicas a Nils, que logo el tendrá ocasión de expoñernos outro tipo de cuestións. Bueno, coñecín a Nils nun proxecto internacional Fishernet, que era un proxecto que intentaba crear unha rede europea de cultura do mar tradicional, poñendo en valor boas prácticas de defensa e de
compartir ca sociedade a cultura mariñeira de Europa. Estaba Galicia, que era a promotora do proxecto, que tiña 5 socios. Galicia tiña 3 confrarías e 2 consellerías, a de pesca e a de cultura. Eu estaba representando a cultura, e logo estaba Islandia, o Instituto de Nils, estaban uns museos do norte da Noruega, no? De Honisbach, no? Logo estaba... Precisamente Honisbach é o orixen de que hoxe estemos aquí, perdona, na Mostra Mares do Fin do Mundo, porque en Honisbach hai un festival de cinema, o Festival de Cinema de Cabo Norte, no que participamos cando fixemos Lira o documental, efectivamente, que o levamos ali e nos convidaron, sí. Nada, bueno, logo estaba Chipre, estaba, bueno, e aí con Nils xurdiu unha gran amizade, porque ademais volvimos a velo Maribel eu en outra ocasión con amiga, con Manuela, a Islandia. Nils sempre é un home que ademais navega, que ten barco, é un home que ama profundamente os cetáceos, é un home, un investigador, un gran investigador, é un orgullo e unha emoción telo aquí. Ademais, telo vivindo en Coruña diante da miña casa e vendo a súa ventana desde a miña ventana, e o día que presentei Ser Cetáceo, el na súa ventana colocou un gran cartel con orcas, non? Verdad? Pois dentro dun momento teremos precisamente a Nils e a Sofía, que nos contarán outras cousas. Pero en principio, non sei se queres decir algo máis, Xosé, respecto desta tertulia que tuvemos hoxe aquí, se hai algo que che gustaría comentar antes de que pechásemos. Bueno, nada, eu sigo a traballar cas miñas metamorfosis de barcos en cetáceos, unha para dar a coñecer eses animais que están enfrente de nós, e que, desgraciadamente, dende a Terra coñecemos pouco. Eu, as veces que fun a presentar os libros aos colexios, prácticamente os profesores non lle deben de falar moito, porque eles quedaban así que a boca aberta. Outra para rendirlle unha homenaxe aos nosos navíos, non? É unha pena que están vendo aquí o Joaquín Vieta, ao lado do Joaquín Vieta podía, por exemplo, estar o Xurelo, que foi ese barco emblemático que levou a esa xente no ano 85 a Fosa Atlántica a denunciar internacionalmente que se estaban tirando residuos radioactivos na costa atlántica, desgraciadamente. Bueno, a forma de rematar, si queres, lendo un poema de Atlántico Norte chamado Ismael, un poemario de baleas, por exemplo, pois remato lendo o último poema que di así: vivín un tempo no interior dunha balea, fui nun naufraxio do meu corpo nas gélidas augas da desesperación. Alí sentín a soedade das catedrais, a humedade de toda esa estrutura mística con ese arrecendo a Deus imaginario. A miña nai preñada de min. Ollei un a un os esqueletos de centos de peixes amoreados nas paredes, madeiras nobres, unha mesa de roteiro tinta. As baleas teñen bandullo de creveiro. Abren esa boca de animal prehistórico, engolen nesa metamorfose en portavisal. Falan entre elas nunha linguaxe ingrávida, como os nenos coas nais na placenta. Ao cabo duns días, vomitoume. Renacín, atado ao cordón umbilical de todos os océanos. Gracias. Xisco, non sei se tamén ti queres decirnos algo que eu non che haya preguntado. Non vou a falar máis do libro porque eu só quería que aparecese Manoliño, porque sabedes que aquí hai un golfiño que é Manoliño que interactúa ca xente. E xa postos xa podía aparecer. Eu pensei que o víramos Antonte, pero non. Estadevos atentos que pode aparecer Manoliño. A ver, nos na mostra temos unha produción magnífica e un equipo magnífico. Ahora, invocar a Manoliño e que chegue, eso xa me parece casi un milagro, aínda que o ano pasado vos podo asegurar que a persoa que descubriu que Manoliño tiña un arpón está aquí, en este momento. E foi o ano pasado durante a mostra cando por eso digo que Ángeles dixo algo lle pasa aí a ese, pois aí foi cando desatouse esa alarma gracias a Ángeles. Bueno, nada máis, moitas gracias por traer os vosos libros aquí, moitas gracias por Ser Cetáceo, moitas gracias por Nación Mar e o resto dos libros, e vos aconsello a todos, evidentemente, que vos fagades con exemplares e que
eles están aquí, está aí Librería Chorima que veu desde Carnota e vos podedes facer con exemplares se queredes e eles seguramente vos los firmarán con moito gusto. E vamos a descansar un ratiño. Sobre as 11, sobre as 11:30 estaría ben que empezásemos a segunda mesa con Nils e con Sofía, si é posible. Mentras tanto, me parece que algo de café temos aquí, non sei cuánto, pero seguramente por aí tamén espero que haya aberto algo en este pobo que nos deixa facer a mostra, pero que non hai suficientes instalacións hoteleiras para darnos servicio. Xa está aberto aquel? Vale. Moi ben, gracias a todos,